A Praza de Abastos de Vilanova conta na súa parte superior cun espazo de redor de 500 metros cadrados. No seu día foi parte do mercado e posteriormente pasou a ser o arquivo municipal. Pero agora o Concello atopou unha nova instalación para trasladar o arquivo e quere converter esta planta da praza nun espazo gastronómico que se chamará a Vilanovesa. Es un espacio enorme, esto está tabicado ahora porque era archivo, pero son 500 metros cuadrados donde vamos a crear un mercado gastronómico, que además le vamos a llamar a Vilanovesa, para que tenga nombre propio, y que va a estar lleno de puestos de comida hecha. O espazo contará con numerosos locais de comida. Dende o Concello consideran que o éxito destes establecementos recaerá na comida para levar, xa que hoxe en día a xente reclama máis este servizo. Cada vez más se recurre a comida precocinada, porque llega el matrimonio a mediodía, llega a la noche, viene de trabajar y no tienen tiempo durante la semana, ni ellos ni ellas, para hacer comida. Se recurre mucho a la comida hecha. Bueno, pues creemos que hay mercado para eso, creemos que es una transformación del mercado de abastos y es lo que pretendemos hacer en esta primera planta. Tamén contará con terrazas que darán máis espazo aos establecementos, especialmente durante o verán. Es que esto, encima del soportal, lleva terrazas. Por uno y otro lado va a llevar terrazas. Va a llevar una parte central con los puestos, digamos, todo alrededor estos pasillos, incluso parte de ese espacio puede ser también pasillos y espacio para degustar cerrado. Va a estar todo esto abierto sobre el parque, queremos que esto esté aquí instalado y abierto sobre el parque, y después terraza exterior que será solo para el verano. Dende o Concello xa comenzaron as reunións coa Xunta para buscar a financiación. O que matiza o goberno local é que para facer as obras porán a condición de que non afecte o funcionamento das praceiras.